Bueno, pois a idea provén da Asociación Cultural Cinema 23, que ten esta serie de cadernos de carácter divulgativo sobre cine iberoamericano, polo tanto inclúe tamén a España, non? Nese paquete, e xorde deles e do Festival de Cine de Ourense, eu pois acepto o encargo gustosamente e intento facer un compendio de todo o que foi o novo cinema galego aproximadamente do 2007-2008 até esta parte, un período duns 10 anos, non? Que máis ou menos dende cando se leva falando destes cineastas. Bueno, o novo cinema galego é moi heteroxéneo e polo tanto non se pode dicir que teña unhas características moi pechadas, non? En cuestión de temas ou estilos, pero sí que é verdade que todos os cineastas comparten un certo carácter de vanguarda que está moi en consonancia cas, digamos, as últimas tendencias, non, do cinema de autor a nivel internacional, cousa que eu opino que antes no cinema galego non se daba, e dai ese gran cambio que fai que se comece a falar deste movimento, non? Eu creo que hai varios detonantes. Primeiro, que viñamos dun lugar onde en Galicia prácticamente existía só o Cegai, non? A Filmoteca Galega na Coruña, a mostrar un tipo de traballos que non foran pois a ficción ou o documental clásico pechado con guión ben estruturado, etc. E de súpeto, como hai uns 15 anos, comezan a xurdir unha serie de festivais, como poden ser o Playdoc ou Curtocircuito, máis tarde S8, evidentemente Primavera do Cine tamén dende aí menos tempo, pero tamén está aí, Ourense, bueno, en fin, tantísimos, non, que existen a día de hoxe en Galicia e que están a proxectar outro tipo de filmes e, polo tanto, iso crea outro, digamos, outro tipo de espectadores e conecta moitísimo máis cas tendencias que está vendo nos festivais a nivel internacional. E segundo, creo que o que caracteriza máis ou o que pode ser o detonante máis claro do novo cinema galego son as axudas ao talento que se crean a finais dos anos 2000, e esas axudas son as que posibilitan, por exemplo, que se faga Todos vos sodes capitáns de Oliver Laxe, que está na quincena dos realizadores en Cannes en 2010, gañando o premio Fipresti, e que, aínda que xa máis ou menos dende o 2007 se viñan facendo cousas aquí en Galicia nesta liña, é case o detonante que fai que explote un pouco todo a nivel internacional, non? Para min o cineasta referente é Oliver Laxe, sen dúbida. Non sabería con cal peli quedarme. A min evidentemente gústame máis Mimosas, porque creo que é unha película máis madura, non? Pero bueno, diría que sí, que Oliver é posiblemente o cineasta máis talentoso de todo o movimento. A ver, eu creo que o novo cinema galego tal como o comprendemos, cos cineastas que o integran, vai seguir máis ou menos na liña que hoxe coñecemos. Tamén me parece que hai unha serie de novos actores, de cineastas novos como Anxos Fazáns ou Lucía Estévez ou Álvaro Fernández Pulpeiro, que están comezando a encarar o cinema dende unha perspectiva que se cadra máis desprexuizada respecto do que é o cine moderno, non? Que realmente teñen uns referentes que son propios dos nativos digitais e que están a traballar con ferramentas digitais de forma, pois, non sei, moitísimo, non sei exactamente como definilo, pero pódese dicir que máis aberta con respecto ao formato, non? E con narrativas que escapan un pouco o que agora coñecemos. E teño moita fe niso porque creo que pode dar pois movementos inesperados e interesantes.